dando na sociedade europea e mundial. Ademais, é interesante tamén porque a obra de Marx en Rusia, a través da traducción que fixo este tipo de pensadores, foi moi seria. Unha das cousas que lle chamou a atención a Marx foi ver que, mentras que en Occidente o seu libro non tiña moito predicamento, en Rusia o seu libro foi realmente, o Capital, me refiro, foi realmente un libro que impactou moito na reflexión teórica e política daquel momento. Tendo en conta que Marx dedicou moitos anos á elaboración dese libro e costoulle moitos problemas persoais, era bastante a súa frustración cando publicou o libro e tardou moito tempo en que ese libro tivera realmente a repercusión. Solamente podemos decir que a súa obra empezou a ter repercusión en Europa Occidental a partir da Comuna de París, realmente. Antes pasou moi inadvertida, pero en Rusia foi realmente tivo unha repercusión bastante importante. Eso tamén chamoulle a atención bastante a Marx, o feito de que en Rusia a súa obra tivera tanta repercusión. Bueno, entón, ligado a eso, outra parte máis fenomenolóxica do que estábamos analizando outro día era como aproveitar precisamente os acontecementos que se deron na Revolución Rusa para enganchar con esta reflexión máis de fondo, máis categórica. Entón, bueno, partindo desta cuestión que decíamos de que Rusia persistían formas comunitarias de producción, plantexábamos unha lectura crítica do que pasou na Revolución Rusa e de como as distintas corrientes teóricas, políticas que interviron na Revolución Rusa plantexaron o problema da cuestión da comuna e da cuestión do campesinado. Falábamos do papel do marxismo, do marxismo bolchevique, pero tamén do marxismo menchevique, e falábamos dun canon socialdemócrata. A idea de que máis alá das distintas corrientes políticas en que se divide o marxismo que saiu da Segunda Internacional, especialmente da socialdemocracia, hai un canon. Hai un canon que pesa moito na historia do marxismo e que pesa moito nos debates do marxismo e que se pode decir que realmente é algo que sobre todo o marxismo hoxe en día existe aínda, e que é a cuestión dunha concepción ontolóxica das clases sociais e unha concepción ontolóxica tamén do capital e do valor, como é algo que se xestiona políticamente, non como unha relación social, sino como unha cousa. Eso que está máis desenvolvido no libro do colapso do capitalismo tecnolóxico, esa cuestión da concepción ontolóxica do capital, e aquí realmente nesta reflexión entramos máis no problema da concepción ontolóxica das clases sociais. No canon socialdemócrata, as clases sociais son entendidas desde o punto de vista da súa estruturación no proceso productivo, no proceso económico, e a partir de aí teñen unhas propiedades. Digamos que o proletariado industrial tería a capacidade de revolucionar, a capacidade revolucionaria, e despois e as outras clases, do papel que xogan no proceso de producción,
teñen outras propiedades. Digamos que as propiedades e as características de cada clase social veñen dadas. Nese sentido falamos hai unha concepción ontolóxica, é dicir, son entidades preconstituídas. Son entidades que se definen como exterioridades unha a outra. O capital é algo exterior que está aí, e despois están os proletarios na industria. Esta concepción ontolóxica das clases sociais que implica unha visión do capital como exterioridade, é dicir, eso está moi metido en todos nós, a concepción do capital como exterioridade. Cando falamos, por exemplo, da crisis económica, por exemplo, pensamos que somos os especuladores que están aí fora, que están fastidiándonos a vida, como as especulacións ou a banca, que é un elemento aí pernicioso e maligno. Sempre buscamos, sempre dentro da concepción do capital como exterioridade hai sempre a lógica do chivo expiatorio. Como capital é unha relación social, pero unha relación social abstracta, é moi difícil combatir o capital como relación social abstracta. Entón buscamos chivos expiatorios, buscamos identificar segmentos, personificamos esa relación social de determinados actores que son, digamos que terían ontolóxicamente unhas propiedades, unhas características de comportamento extremadamente negativas. E enfocamos a nosa loita contra o capitalismo en chivos expiatorios. Non no capital, porque o capital é algo abstracto, é moi difícil de combatir a nivel abstracto. É dicir, é algo extremadamente complicado. Por iso é tan difícil superar o capital. Sería máis fácil se viviéramos no feudalismo, viviéramos no esclavismo, porque no feudalismo, no esclavismo, as relacións sociais son concretas, non son abstractas. O escravo sabe quen é o amo e os siervos saben quen é o señor feudal, saben perfectamente. O problema que nos podemos atopar no capitalismo, e este é o drama traseria da Revolución Rusa, é que ao final o capital foi o Comité Central do Partido Bolchevique, que é a conclusión que chegaba ao outro día. Entón, este é un problema realmente en ciencias sociais e en materia política moi importante. Aquí é a clave da cuestión, realmente. Ver o capital como unha exterioridade. Toda a teoría social crítica do século XX ve o capital como unha exterioridade. Vamos á teoría da dependencia, a teoría do imperialismo, a teoría colonial, todas as teorías críticas que se teñen desde hasta agora, e están todas influídas polo campo socialdemócrata nesta medida, ven o capital como unha exterioridade, como un elemento que nos explota desde fora. Cando realmente somos parte desa relación social, temos a capacidade de negalo, de combatila e de negalo, pero realmente é algo complicado. Entón, predomina esta cuestión do chivo expiatorio, realmente. Chivo expiatorio que pode ter formas reaccionarias tamén, é dicir, poden ser os inmigrantes, poden ser os corruptos, bueno, eso non sería racional, son chivos expiatorios, de acordo? Porque creemos que os corruptos, os males do capitalismo non van a acabar, de acordo? Nin os problemas, por exemplo, da crisis española na última década se explica porque houve corrupción, porque houve casta, de acordo? É dicir, os problemas son máis complexos. O que pasa é que, como o capital domina abstractamente, é moi complicado enfrentalo na súa lógica sustancial. É máis fácil buscar chivos expiatorios, de acordo? Pero a dereita tamén busca chivos expiatorios, de acordo? A dereita, pois, buscar
tema dos inmigrantes. En segundo caso, o tema dos judeus, na crise do 29, non? Entón, no caso no problema da Revolución Rusa, o problema do campesinado precisamente se ve como esta concepción ontolóxica socialdemócrata e o marxismo, por exemplo, poñamos o caso de Trotsky, a súa historia da Revolución Rusa, plantexa que a revolución en Rusia será socialista porque o campesinado terá que emigrar ás cidades, terá que proletarizarse, e nese proceso tan acelerado de industrialización e de proletarización farase revolucionario. Ante cambios tan acelerados, eso, pois farase revolucionario. Ese enfoque que ten máis de desenvolvimento desigual e combinado, Trotsky na súa historia, e é curioso tamén que despois da Revolución Rusa considerara que o campesinado rico é o axente da restauración capitalista, só non o vai plantear hasta ben entrados anos 30. Hai sempre unha desconfianza con o campesinado, nin na obra e, por exemplo, Lenin plantexa como romanticismo económico o problema das propostas populistas, a idea de que a revolución en Rusia poda vir a través das formas comunitarias que existen en Rusia. Sempre o proceso de transformación social girará en torno ao proletariado industrial e o campesinado, en todo caso, o que hai que facer é neutralizar. O que hai que facer é dividilo, neutralizar, para poder desenvolver o proceso da revolución. Isto entronca cunha visión do marxismo ruso, que xa decía entronca no canon socialdemócrata, que non ten nada que ver con Marx. Marx, os seus camaradas en Rusia non eran Plejánov, todos estes eran os outros. E entón, no proceso da revolución, donde hai que ter en conta que en Rusia o campesinado é un mundo aparte, a comuna é o que se traduce por universo, por mundo, Amir, Amir en ruso sería o universo, o mundo, pois temos un mundo aparte, son dous mundos paralelos os que viven en Rusia, o mundo urbano e o mundo rural, e realmente a revolución en Rusia vai a descolocar bastante todo este esquema socialdemócrata con respecto ao que pasa, como terían que suceder as cousas. Hai un papel do campesinado moito máis activo do que se antesaba no proceso revolucionario. Outro día vos leí algunhas citas do libro de Steiner, que foi comisario do povo por parte dos partidos socialistas revolucionarios de esquerdas no primeiro goberno soviético, sabes que foi unha alianza de dos partidos, o Partido Bolchevique e o Partido Social Revolucionario, que dura hasta Brest-Litovsk, máis ou menos, hasta Brest-Litovsk. Este autor escribiu un libro onde detalla bastantes elementos do que pasou no campo ruso. E un dos elementos que señalábamos realmente era como no campo ruso, nos campesinos, empezouse a cuestionar o propio concepto de propiedade. Eles non querían a propiedade da terra, querían que non existira o concepto de propiedade da terra, que a terra fora como hai. Había frases destas, o sea, quero dicir con isto que categorialmente, como movimento campesino ruso, foi moitísimo máis alá desde o punto de vista categorial, desde o punto de vista do cuestionamento do valor, que o que os bolcheviques poderían plantexar eles no seu programa. De feito, a política bolchevique no campo foi primeiro de
combatir, de entender que había como dous clases sociais. A visión de Lenin era que co proceso de introducción do capitalismo no mundo rural produciríase unha separación no campesinado, un campesinado rico, que os kulaks, que se convertirían en empresarios, e un campesinado pobre que se convertirían en proletarios. Entón, no comunismo de guerra e a estrategia bolchevique, partindo desa desconfianza, dese intento de neutralizar o papel do campesinado, era dividir a eses dous sectores e enfrentarlos. Primeiro foi a través da política do comunismo de guerra, priorizando o apoio político ao campesinado pobre. Aí é moi interesante o libro de Filles como conta o proceso de realmente que foron que consiste realmente este proceso de introducción do partido bolchevique no mundo rural, cos comités estes de campesinos pobres, que realmente era a burocracia do partido bolchevique, porque a comuna non dividía entre pobres e ricos. Estamos falando de que rico era aquel que podía ter unha vaca, ou que podía ter, en vez de na casa o suelo de terra, pues tengo avecentado, pero non iba máis alá de esa diferencia, e para desas diferencias, e para o mundo rural, para a comuna, eran todos parte da comuna. As diferencias non iban máis alá de iso, e na identidade desa comuna non se cuestionaba que esas personas formaran parte da comuna. Era unha división que se introducía desde fora para enfrentar ao campesinado. Con esa concepción xa digo de que esa concepción ontolóxica das clases sociais, de que o campesinado non podía ser a vanguardia dese proceso revolucionario.